Tuveronse diversas, como sabedes, diversas reunións con un equipo técnico, creo que está bastante traballado e creo que se pudo meter todo o que estaba, todas as iniciativas que o regulamento podía suportar, digamos. Por lo tanto, ten moito máis que dicir, todos o coñecedes, ou a máis participastes todos como quixestes nesas reunións e, por lo tanto, creo que, por lo menos, todas as incógnitas que habría e todos os problemas que poderan surxir foron aclarados por un dos técnicos da empresa asesora e que asistiu ás distintas reunións. E, por lo tanto, un documento bastante, en unhas partes técnico, noutras menos, pero hai de todo. E iso é o que se trae aquí para a súa aprobación inicial, meterase a información pública para resolver algún tipo de alegacións por parte de quen queira, dos veciños, de quen queira, e posteriormente aprobaríase definitivamente. As cousas que vamos ter, é certo que xa este documento se estivo tratando en varias comisións, é certo que nós tamén valoramos que o traballo da empresa que é un traballo serio, como por outra banda é característico desta empresa que traballa en varias administracións e conhecemos o seu rigor. Se ven, nós aquí na cuestión digamos, esta última parte do proceso, sí que votamos en falta, a xeito de xestión, con todo espírito constructivo, que cando se incorporen as achegas, é unha cuestión, se queredes, de procedimento, pero cando se incorporan as achegas ao documento, que se fagan sinalar de algún xeito. É dicir, sí que é certo que nas comisións xa se fixo, viñan en negriño, por exemplo, aquelas engádegas ou aqueles cambios que se incorporaban. Eu, tal e como viña este documento, o estudo, nos fixemos o esforzo de cotexar que todas as cousas laborioso, engorroso, e dificulta bastante o feito de poder traballar. Nos, con respecto ao de abastecemento, non atopamos ninguna, é dicir, entendemos que se incorporaron todas as modificacións tratadas nas comisións, nos, lóxicamente, xa nas propias comisións amosamos algunha dúbida con respecto ao contido, digamos, en cuestións técnicas, que non mirábamos ala moi claro, e tamén, digamos, temos unha dúbida con respecto ao espírito do propio regulamento. Si é certo que isto, o que aquí estamos aprobando, o que aquí estamos tratando, é un regulamento que fornecerá despois as distintas posibilidades que entendo que é outro debate que se ven a dar. Entón, por unha banda, nos vamos manter a abstención, pero sí que queremos facer constar que así como outras veces o procedimento que se fai por parte deste equipo de goberno, digamos que eu creo que non se corresponde con o goberno democrático, creemos que nesta vez, sí que se nos chamou para as comisións, creemos que tivemos unhas aportacións que, alén das diferenzas e alén das cuestións que haxa, a meu xuízo melloran algunhas cosas do documento, na outra é posible un acordo, tamén coa cuestión técnica, pero, a cuestión é que, debido a esas matices, primeiro, técnicos, e despois as posibles cuestións de fondo que haxa, imos manter a abstención agardando que este debate sea un debate que se dea cando cumpra, cando se faga o prego, cando se fagan o resto de documentos que son preceptivos para a xestión da auga. Abstención. Todo Partido Popular, abstención do Bloque de PSOE. O segundo punto é a aprobación inicial da primeira modificación da ordenanza sobre vertidos de augas residuais aos sistemas públicos de saneamento. No ano 2014 xa se aprobou por este pleno un regulamento sobre vertidos de augas, precisamente no seu día, gracias a que tiñamos aprobado este regulamento, nós, o Concello de Pontevedra tamén, non tiña naquele momento, a Xunta fixose cargo das depuradoras, porque todos os concellos non tiñan aprobado un regulamento, non se facían cargo das depuradoras, e gracias a eso, conseguimos que a Xunta se fixera cargo. No 14, aprobouse unha ordenanza dos vertidos de augas, e o que se trae aquí é unha modificación, trátase de pequenas modificacións para adaptarnos á nova directiva de servicios da Comunidade Europea.
son basicamente correccións en pequenos aspectos, hai incluso remuneración de artículos en algunhas cousas que non estaban correctas. E, bueno, fomos tamén asesorados por os mesmos técnicos que fixeron, xa habían feito eles daquela, agora foron eles os que tamén nos propuxeron a modificación, e tamén, xa digo, foi debatida en diversas reunións ao mesmo tempo que o regulamento daba. Por tanto, xa digo, esta non é un regulamento novo, sino que é unha modificación, non é sustancial, sino que é de pequenas cousas, e, bueno, traemos aquí para a súa terá a mesma tramitación, 15 días de exposición pública, para posteriormente facer a aprobación definitiva. Varias cuestións. Primeiro, que sin outro documento era engorroso e difícil ler, neste era unha odisea, digamos, traballar directamente. É dicir, o cambio dos puntos, as renumeracións, a falta de concreción sobre onde se engaden, a ver, requería un tempo, es capaces de ver varias cousas que eu creo que finalmente sí que é certo que a maioría das cuestións están incorporadas, pero insistimos, trátase de que se faga un pouquinho, bueno, pues de rigor, digamos, para facilitar este documento. En todo caso, nós sí que pedimos que este documento se quiten as referencias ao Concello de Poio, que aparecen aínda no documento. Entón, bueno, entendo que foi algún erro que se colou por aí, aparecen con respecto a infografías e demais, entón, bueno, pedimos que se retiren, porque están fora de lugar, obviamente. Entón, para que vos fagades unha idea, supoño que algúns de vos se fixestes, entendo que sí, o exercicio de estudar estes documentos, padecestes esta situación, pero digo algo que é, digamos, ben ilustrativo do que implicou estudar este documento. No punto 8, no artigo 12, por exemplo, pon sustituir a expresión anexo 3 por anexo 4, era artigo 9, e o artigo 9. Ben, isto, para topalo, porque despois puña coas renumeracións que aparecían a posteriori, implicaba que había que ir o artigo 13, o anexo 3 xa non aparecía como tal, e o artigo 9 xa pasaba a ser o artigo 10. É dicir, implica un exercicio, vaya, que non custaba nada para a negriña. Xa non pedimos que, bueno, que cada achega, cada aportación se fixesen cores distintas, que como se audita facer para os documentos que traballan en conxunto. Pero, bueno, para vindeiras ocasións que se teñen en conta estas cuestións. E aquí se ven as cuestións técnicas como ven no outro documento, bueno, digamos que eran cuestións que se achegas. Aquí hai cuestións que sí que abertamente non compartimos e que xa dixemos na comisión, nomeadamente unha das cuestións que ten que haber, bueno, cosas éticas, e que a propia empresa, bueno, que se manifestou as súas dúbidas na propia comisión. Entonces nos mantemos as dúbidas incluso con respecto a posibles, bueno, condicionantes legais mesmo que pode haber. Polo tanto, nos imos a externos tamén, porque, bueno, aquí o voto, tamén por cuestións, digamos, se queredes de proxecto, hai determinadas cuestións que tampouco compartimos. En todo caso, abstémonos tamén en incidir no mesmo, é dicir, que todos estes regulamentos, cando se traballan con o equipo técnico da comisión, eu creo que se melloran sustancialmente, e creo que neste, ademais, as aportacións que se fixeron nun caso, sobre todo, son importantes, que se fixeron por este grupo político, quero decir, e que melloran, benefician en boa medida aos vecinos. Moi ben. Abstención de negación, por favor, Partido Popular. Bueno, pasamos a... Vamos a ver. Moción do BNG para demandar ao Ministerio de Fomento a construción dunha senda peonil e ciclista nas antigas vías do tren. Dende hai varios anos, diferentes colectivos deportivos, culturais, veciñais e políticos levan reivindicando a reconversión dos antigos camiños de ferro en nunha senda que una Arcade con Pontevedra. Esta senda sería unha estrutura que traería moitos beneficios, porque supón un vial chai e sen tráfico, que permitiría comunicación con unha comunicación eficaz e ecolóxica con concellos veciños como son Vilaboa ou Pontevedra. Na actualidade, estes camiños de ferro atópanse nun estado de abandono bastante avanzado,
ata o punto que en algúns puntos mesmo son intransitáveis. O BNG daqui de Soutomaior, neste mesmo pleno, presentamos hai case un ano, en novembro de 2016, unha iniciativa para demandar ao Ministerio de Fomento a construción desta infraestructura. Esta petición fixose nun momento na que tamén estaba a ser tramitada noutros concellos, pero, inexplicablemente, o goberno local guardou este mandato do pleno na gaveta até maio de 2017, unha moción que foi aprobada por unanimidade e que se remitiu ao Ministerio de Presidencia en maio de 2017. 6 meses despois da súa aprobación e cando nós comezamos días antes a pedir a remisión dos mandatos plenarios. Creemos que esta atitude do goberno local trasladou ao Ministerio de Fomento tamén unha atitude de desleixo e de abandono que non se corresponde coa vontade da veciñanza que, por exemplo, hai apenas un par de semanas acudiu en unha gran cantidade de xente, moita deste concello e dos concellos do arredor, a unha marcha pola vía verde. O Grupo Municipal do BNG traemos outra vez esta iniciativa ao pleno para deixar claro que a construción da vía verde é un proxecto irrenunciable para o noso concello. Un proxecto que debe ser unha prioridade que non podemos ficar cos brazos cruzados dada a situación de desleixo e de abandono que nos ten sometidos o Ministerio de Fomento. Por iso, pedimos na moción o seguinte acordo, que é dirixir un escrito aos responsáveis da DIF e aos responsáveis do Ministerio de Fomento asinado por todos os portavoces desta corporación na que expresemos o carácter irrenunciable que ten para Soutomaior a construción desta senda peonil e ciclista nos antigos camiños de ferro. Vamos ver, esta moción, como ti xa ben dixete, xa contou co apoio deste pleno, non? E xa foi, como tamén ben dixete, xa foi enviado ao Ministro. Eu creo que farémonos, de verdade, farémoslo cantas veces veña, é dicir, apoiarémoslo cantas veces veña a este pleno, non? Como xa propuxemos na outra vez, non? Mas non nos gustaría que non nos quedáramos só na vía entre Arcade e Pontevedra, sino que apoyáramos, se é posible, o que nos remitiron a todos os grupos políticos, a estas asociacións, pedaladas, Salinas, a golpe de pedaladas, que nos dicían que se aproban nos provinciais autonómicos a demanda de locais a vía verde Pontevedra. Vamos, non nos gustaría que se incorporara, pero iso a decisión é vosa, de se incorporamos ou non. O apoio incondicional deste goberno é incuestionable a esta vía. Que eu, personalmente, xa o apoiei o ano pasado tamén, é dicir, o 9 de outubro de 2016, este alcalde, eu, xa participei nesa reivindicación con todas estas asociacións. Estuvemos ese día o alcalde de Vilaboa e máis eu con estas asociacións. Por certo, me mandaron dándonos as gracias por haber participado no 16, hai un ano. Este ano volvemos a participar, no que tamén participastes vos, participamos nós, o equipo de goberno de Vilaboa tamén. Bueno, creo que a verdade que tuvo, eu creo que moito eco, moito éxito. Creo que esa a dirección. E tamén teño que dicir o que penso sobre isto, non? É dicir, botei de menos un pouco o apoio do Concello de Pontevedra ese día, non? Eu salín de Pontevedra ese día coa bicicleta, non? E non dudo que o Concello de Pontevedra este volcado en isto, Digo que ese día sí que, a mí me hubiera gustado que tamén nos hubieran acompañado a vos. Eu salín de Pontevedra, de diante do Concello de Pontevedra, na bici ese día, e realmente pensei que ali que íbamos a ter alguén que, non digo alcalde, pero supoño que o alcalde de Pontevedra que non estaría, non? Pero, bueno, alguén que representación. A verdade é que, bueno, ou se estuveron despois, non sei, probablemente estuveron. Eu digo que ali en Pontevedra non estuveron, salimos de diante do Concello. Pero, bueno, en todo caso, estou convencido, porque o alcalde ademais así o mostra, de que están apoiando tamén este proxecto, non? Por lo tanto, eu creo que isto non ten dúda, eu creo que isto é un tema que a todos
me gustaría que se fixese, nos vamos a apoiar sempre e espero que ademais que poidamos lograrlo entre todos. En Caldas e Portas e por aí, pois xa están dando os primeiros pasos nunha vía deste tipo, e se realmente a vía do tren non vai ser utilizada para, como decían, por o tema do transporte pois, de mercadorías, pois que dunha vez por todas nos lo digan e nos den a oportunidade de que iso sexa unha realidade. Por lo tanto, nos apoiamos esta moción outra vez e por lo tanto, pois, estamos de acordo. Me gustaría, se queredes, incluílo, e se non, pois, apoiámola, ímola apoiarla. Por suposto que nos parece ben apoiar a senda verde dende Pontevedra a Vigo. Tamén dicir que o Concello de Pontevedra tramitou no seu momento, cando se presentou a moción no pleno, presentouse o mandato, presentaron o mandato, enviaron o mandato do pleno o Ministerio de Fomento en tempo e forma nese mismo instante. E dicir tamén que, por exemplo, que temos aquí os escritos de cando pedimos a remisión dos acordos plenarios, que pon que o da Vía Verde se enviou ao Ministerio da Presidencia o 8 de maio de 2017, Ministerio de Presidencia, e a moción poñía que tiña que ser enviada ao Ministerio de Fomento. Creo que ademais... Pero, digo, sabes? Si, mira, si non hai, si iso non ten duda, é dicir, aquí eu creo que todos estamos na mesma dirección, estamos no mesmo... Eu dixen o de Pontevedra porque, creo que debía dicilo, caramba, porque a verdade é que nunca pensei que ali que íbamos, o sea, que estou seguro, ademais, que o Concello de Pontevedra está ao mellor máis que nós, incluso en isto, non poño en duda, simplemente, bueno, manifesto esa non sei, esa falta de, non sei se sería, non había nadie, xa está, non había nadie, pero bueno, tampouco está mal que por lo menos que o digamos entre nós. Eu estou totalmente de acordo. Todo o que sexa movilizacións é importante que as institucións estén sempre, en todo caso, a carón das veciñas e veciños, sexa cal sexa a administración. Claro que da mesma maneira que botaches en falta a representación do Concello de Pontevedra, porque, insisto, pode estar de acordo, eu tamén botei en falta a representación do Concello de Soutomaior na marcha polas vías do tren, porque non había ni un só membro desta corporación acompañando os veciños de Soutomaior na marcha polas vías do tren. De feito, o propio alcalde saíu de Pontevedra, pero non acompañando os veciños de Seión, a inmensa maioría dos veciños de Soutomaior. Por lo tanto, comparto absolutamente que os representantes dos veciños deben acompañar aos seus veciños. É unha lástima que tamén neste caso non houbera. Tamén botei en falta por parte deste Concello, tamén o digo con toda afabilidade, para que estamos todos de acordo e para que cheguemos a acordo, xa sabes. Algún chamamento, por certo, por parte deste Concello que participasen os veciños nesa marcha, porque non houve ningún. É dicir, por parte nin do Partido Popular de Soutomaior, nin por parte do Concello, houve nin un só chamamento público para que a veciñanza de Soutomaior participase nas marchas. Entón, eu estou de acordo en que os veciños participen que os cargos participen e apoyen as demandas sociais. Entendo que está ben que votemos en falta cargos dos concellos, porque, por suposto, de acordo, pero non estaría demais tampouco que miráramos un pouquinho a nosa actitude antes de mirar para fora. En todo caso, por seguir con esta cuestión, e por intimar un poquinho na idea que trasladaba Olario, tamén está ben que, ademais de ver o que fan outros, nos preocupemos do que facemos non, verdade? Porque cando unha moción que se presenta un ano antes se garda nun caixón e se tramita 7 meses despois, cando iso é verdade, e non digo eu, dicio os servicios técnicos deste Concello, non digo eu, dicen os servicios técnicos deste Concello, non ser que digas que minten os servicios técnicos deste Concello, eu creo que non minten. En todo caso, a cuestión é que se unha moción se garda nun caixón para tramitar e para pedir estas cuestións, cando todos os concellos que tramitaron esa iniciativa, todos os da contorna, a demanda en tempo e forma, pois vaya, eu creo que tamén é algo que deberíamos facer ver nesta corporación. E por continuar, decir, a cuestión, estou totalmente de acordo que o Ministerio de Fomento a ver se se acorda, porque isto que pasa que ve unha demanda que vende vello. O Ministerio de Fomento, que é o Partido Popular, partido ao que todas e todos vos pedides o voto, ten a senda verde nun estado de abandono absolutamente intolerable. E a situación
por suposto que estamos na situación na que estamos. Entón, a cuestión é que o Ministerio de Fomento é o mesmo que non nos dá solucións a unha nacional 550 que divide o Concello pola mitade e que é das máis transitadas de Europa, é o mesmo que padecemos uns prezos dos servicios de cercanías do tren que dos máis caros que poden ver por aquí, 2,40 da Leira de Arcadea a Pontevedra, é o mesmo que nos ten sometidos e rodeados duns aranceis e dunhas peaxes absolutamente insoportáveis. E claro, cando temos un mecanismo, unha senda verde que permitiría un camiño ecolóxico, por certo, non hai que incorporar a moción, se ve esa parte resolutiva que aprobamos nesta moción, falase nos antigos camiños de ferro, lógicamente incorporamos todo, de Vigo a Pontevedra, non hai nada que modificar, a moción ten un sentido clarísimo. Entón, por tanto, cando temos un Ministerio de Fomento, un Partido Popular que ten o Concello de Soutomaior nesta situación, e cando se podería facer unha senda verde que traería tantísimo beneficio ás veciñas e veciños de Soutomaior, un investimento mínimo, que o Partido Popular prefira que as vías do tren estean neste estado no que están antes que puedan dar os servicios veciños, eu creo que é absolutamente intolerable. E por iso, totalmente de acordo, por concluir, que todas as administracións estean, certo que unhas igual estiveron en moitas outras movilizacións, que destas tampouco, incluso algunhas fixeron, no caso de negar, movilizacións ad hoc feitas pola vía do tren, algúns levaron este tema ao Parlamento de Galiza, o PP, e que estamos esperando a que dé un paso adiante. Pero, en todo caso, está ben mirar, como digo no refrán, a palla no ollo e non o tronco no mango que come, non? Pois ben, eu creo que se entende. Entón, polo tanto, todos, pero eu creo, para rematar, que Soutomaior, como dixo o alcalde do Tomar a Prensa, non debe ir detrás de ninguén, nin deben tirar os grandes, nada. Debemos tirar nós, porque nós, como concello, nós e todos, pero ao lado de todos, non detrás de ninguén, porque os nosos veciños son os primeiros interesados e terían moitísimos beneficios esa infraestructura, tanto para a nosa veciñanza como para os nosos establecimientos. Por lo tanto, insisto, totalmente de acordo e agradecemos que por parte deste goberno, cando menos, a priori, veremos se despois executamos, se non agardamos no caixón, como fixemos outra vez, se deu o seu apoio. Subindo, o Partido Popular está de acordo en que todo isto se faga, ainda que parezca mentira ou parezca que ti queiras facer ver que o Partido Popular non está. O Partido Popular está de acordo con isto e por iso o vamos a apoiar, así de claro, e ademais é que participamos, non é que o digamos de pilla, é que participamos. E por certo, que eu vin desde Pontevedra en bicicleta, é certo, e vin acompañando a algúns veciños de Soutomaior e de Arcade, sí, claro, sí, había, que aquí, non sei se ten máis mérito o que vai pola vía de tren ou que vai na bicicleta, que eu estuve apoiando a reivindicación, e cada un os méritos os atribuye como queira, pero eu creo que aquí o importante era estar, e aí estivemos, por tanto, creo que eso non ten ni a máis mínima dúda, que o Partido Popular e o alcalde de Soutomaior estuvo presente nesa marcha. Eu sí. Pasamos a... Non, outra vez, se me permites, realmente digo, aquí non hai unha marcha mellor que ninguna. Simplemente, eu digo que se vota en falta, que se hagan as iniciativas, e hai 7 membros da corporación que se vota en falta, que estiveran acompañando no lugar onde saen a maioría dos veciños, nada máis. O resto son conclusións que se saca a cada quen. Igual que digo que non estaría nada de máis que por parte deste Concello, recalco, se fixesen chamamentos a participación, que non se fixeron. Entón, bueno, despois, claro, o Partido Popular está a favor da vía, pero resulta que o Partido Popular goberna no Ministerio de Fomento, resulta que depende de Adif, e estamos na situación en que estamos. Por lo tanto, insisto, aquí o importante é estar todos xuntos, pero estar e cumplir, non estar despois de guardar as mocións no caixón, que creo que é o que todos os veciños demandan de nós. Sí, por suposto. Unanimidade, entón? Sí. Moi ben, pois fantástico. Pasamos á seguinte moción, que é a moción do BNG para a recuperación de espacios no barrio da Calle da Riba. Tiña posto algo de aquí. Moción do BNG para a promoción e recuperación da ponte de Comboa e da súa contorna. A moción é
é unha moción que está falada a nivel nacional para os vecinos de Comboa, que, como todos os concellos do Tomeu, que simplemente contaban, nos mirábamoslo, escandalizados, cal é o estado no que se atopa a ponte medieval de orixe romana. O certo é que, son cuestións que non hai máis que ir por ali e ollar, que un elemento de patrimonio, atreveríamos a dicir que dos máis importantes, e a ponte, ademais, un pouco que investigamos sobre ela, dentro do que son as pontes románicas, pois ten, algúns valores que le dan un especial, que o caracterizan de maneira singular, e claro, a situación na que se atopa, pois creemos que non é inadecuada, nin que non podemos permitir que o barrio de Comboa e os vecinos do Maior pois teñan a ponte na situación, por varias cousas. Primeiro, porque non pode ser que unhas silveiras estén devorando mesmo as entradas e as placas conmemorativas. Aquí é certo que hai varias administracións que teñen competencia sobre iso. Segundo, porque o control de pragas, de las mimosas, sobre todo, que está indo ali, hai algo que hai que chegar a acordos con outras administracións, pero que absolutamente estáse papando, devorando a ponte, literalmente. E despois, que xa cuestións que afectan directamente a esa institución, que hai unha falta de posta en valor dese elemento de patrimonio que eu creo que debemos mellorar e que debemos traballar para que así sexa. É dicir, que as beiras da ponte de Comboa se empreguen como almacén de todo tipo de refugallos, de pedras, postes, restos de poda, é algo ao que estamos absolutamente afeitos. Eu alégrame que despois de que se sacase a nota de prensa, pois se fixese un pequeno lavado de cara, cutre, permitidame, lavado de cara, con apenas un desbroce en determinadas zonas, sen que os elementos que porían en valor a ponte pois saísen adiante, había unha placa explicativa ali, que estaba sobre o abandono, outra está rota, que eu entendo que aí había algún tipo de información, non sei se sobre a cuestión da natureza ou sobre a cuestión da ponte romana, e sobre todo, todo o que ten que ver coa contorna, eu creo que resta valor con unha situación, cando menos desagradable, toda a contorna do lugar que debería ser emblemático para este concello. Por lo tanto, nos entendemos que aquí, polo que ten que ver a ponte de Comboa, debe ser un elemento que serva para vertebrar, para dinamizar, para poñer en valor, para que a xente nos visite, para que se dinamice a nosa economía, e polo tanto presentamos ao pleno este acordo que pretende que se inicien traballos de limpieza, de ecuación, de dignificación da ponte de Comboa, e que, por outra banda, se cheguen a acordos con todas as administracións responsables para que a ponte de Comboa se convirta no lugar que agardo todos desexamos, un lugar no que se pone en valor tanto patrimonio natural como etnográfico, histórico, cultural, arquitectónico, etc. O sea, a ponte de Comboa, como todos os nosos barrios, teñen un programa de mantenimento e desbroce anual. É certo, non podemos negalo, e é certo que este ano, pois, sufriu un retraso esa posta a punto dese lugar concreto, pero o desbroce e a limpeza do puente de todos os anos, así como os seus accesos. Este ano é certo que sufriu un retraso e non podemos obviarlo porque así é. Por lo tanto, pois é unha realidade, non? Ti dices que se fixe unha limpeza cutre. Eu creo que nas limpezas das pontes medievais hai que ter moito cuidado, porque o patrimonio está aí e hai que facer limpieza. Fixose a limpeza da ponte, se sacou todo ese material que se saca sempre, de silveiras, de cousas que nacen alrededor da ponte, se limpiaron as mimosas que estaban pegadas e efectivamente tapaban incluso o nome da ponte. Todo eso se levou a cabo un desbroce importante, de que digas que é un lavado de cara. Eu creo que foi unha limpeza integral, eu creo que importante,
É dicir, as labores de mantenimento que se fan todos os anos e que este ano efectivamente se retrasaron. Onde dices ti que a veces se acumulan as pedras do lado, digamos, baixando hacia a ponte, no lado de cá, no lado de Romariz. Bueno, esa é unha finca privada, é dicir que aí efectivamente non podemos digamos, actuar, é dicir, a veces é verdad que utilizan aquilo como, incluso algún madeireiro utiliza como punto de e nós o que facemos é advertir e de que eso se limpie e se deixe en boas condicións, porque é privado, ainda que parece público, pero é privado. Do lado da lá non, do lado da lá é público, efectivamente, e hai ali uns postes da luz, efectivamente, que xa se puxeron en contacto coa empresa, se non tenemos que sacar nós, que realmente nos veñen moi ben, de Fenosa, para que esos sexan retirados. Bueno, aquelo do lado da lá, hai que recordar como estaba tamén, porque a verdad que ali non se podían siquiera aparcar un coche, ni moito menos, e o ano pasado se fixeron ali algún traballo de mellora con zahorra e con algún material. O que quero dicir que o proceso de mantemento xa se fixo, é certo, con retraso, e o que si é certo é que as mimosas do río están nunha situación que sí que podemos pedir a Augas de Galicia que tome medidas nos. Por tanto, nesta moción, punto 1, non apoiamos porque creemos que os traballos de limpeza e mantemento están feitos, e se queredes demandar de todas as administracións, habría que concretar, que a administración se diría Augas de Galicia, que é a que ten, supoño, competencia no río, apoiaríamos o demandar de Augas de Galicia que tomara medidas no tema das mimosas do río. Varias cousas. Primeiro, vamos a ver, estamos dicindo que hai un mantemento anual e por a ponte estamos dicindo, bueno, claro que este ano, con respecto del broce, demodouse. Claro, con respecto ás mimosas, están ali. Claro que se pode demandar. Claro, con respecto aos postes, si, témolos ali. Vamos a ver, que iso, esta moción, é o que se espera dunha administración responsable. É dicir, evitar que un elemento do patrimonio este aí. Se ahora chegamos aquí e decimos, bueno, si iso é certo, iso foi tarde, os postes sí que están, as mimosas sí que están, entón, pregunto, iso está, e o goberno, onde está? Esa pregunta que me fa. Non, xa vexo, non hai máis que ver como está a ponte de Comboa, non hai máis que ver. Entón, a cuestión é esa, é dicir, eu creo que non recibo chegar a esa obstáculo, a tomar cousas para tomar medidas e para actuar. Dito isto, a cuestión é que eu creo que a proposta que nos facemos vai moito máis alá dunha limpeza dunha poda de mimosas. É dicir, eu creo que hai moitísimos exemplos, incluso a referencia que temos en Valdeorras, un sitio que me encanta como está a contorna da ponte, cando pasei por ali, dixe, mira, por que non a ponte de Comboa, por que non a poderíamos ter así? Pero a cuestión é que o que se pide é un proxecto integral para poñer en valor a ponte de Comboa. O feito de que se inician os traballos de mantemento, é dicir, vamos a ver, ali, onde non se suscitaron, estaba os postes por ali, porque mosas cubrindo boa parte que dan o camiño, as que dan o camiño incluso, que están alá, é dicir, que iso damos por bo iso. Eu creo que non. Eu creo que ante un elemento de patrimonio como pode ser o Ponte de Comboa, que é casi un símbolo do noso concello e que ten un valor histórico, arquitectónico, pois elevadísimo, eu creo que temos que ser un pouquinho máis ambiciosos. E creo que deberíamos ir a poñer en valor esa ponte, que se poñan monumentos explicativos, a que se explique todo o valor natural, todo o valor arquitectónico, todo o valor histórico que ten, a que se arranxe a contorna, a que se... Bueno, lóxicamente, hai unha interferencia de patrimonio. O que pasa que é curioso. Patrimonio está para unha cousa ou para outra, Quer dizer, patrimonio está por unha banda para
limitar a actuación, por exemplo, co tema dos líquenes, que estou totalmente de acordo con iso, que iso hai que cuidado. Pero tamén está para que as contornas non poden estar en calquer estado. É dicir, claro, do que se trata é de cal é o proxecto e que é o que cada un de nós agardamos dese espazo que é a Ponte de Comboa. Nos, dende logo, creemos que un espazo privilexiado do Concello e que unha actuación mínima de varias administracións podría ser un lugar que se poña en valor e que estou seguro que os veciños van a agradecer. Por lo tanto, é dicir, hai un punto 1 que lógicamente obedece que son as limpezas periódicas, pero hai un punto 2 que é demandar as administracións competentes os labores de mantemento e recuperación. Cando falamos de recuperación de espazos, falamos de que os accesos a ponte, de que toda a contorna a Ponte Comboa, pois se humanice, digamos que teña unhas características que poñan en valor o monumento e que permitan que a veciñanza pueda disfrutar de todo iso. Non se trata de vamos desbrozar aquí e cortar as mimosas a la. Eu creo que podemos e debemos ser máis ambiciosos. E creo que, ademais, que os veciños o demandan e creo que é algo de xustiza. Isto dicen que o segundo punto que podemos probar, pasa que digamos, hombre, de todas as administracións, igual se concretamos. A ver, é evidente que hai igual que aulas de Galicia en patrimonio teñen que estar, pero calquera outra teña competencias, lógicamente. O punto segundo se digo, sin ningún problema. É dicir, nos creemos que os traballos de limpieza están feitos, os da contorna, e nos apoyaríamos o de demandar que se inicien traballos de mantenimento das administracións. É dicir, non hai problema. Pois, bueno, a moción, agora que o laio, además, é o 3 de agosto. Cando se resiste a moción. Lógicamente, a día 3 de agosto non estaba ni sequera feito ese desbroce. No, claro, eu xo dixo. Por aí, en todo caso, nós creemos que as actuacións, hai traballos de limpeza e mantemento da contorna da Ponte de Comboa que, se desiniciar, nós creemos que poden e deben ser máis exhaustivos. Por tanto, non vexo ningún problema en que se vote toda a moción. Non hai incoherencia. Eu vexo que o punto primeiro para nós está feito. É dicir, os traballos de limpeza e mantemento da Ponte de Comboa, quer dicir, que eu creo que nós creemos que están feitos. É dicir, vamos a algo que está feito, que vamos a decir, demandamos das administracións competentes que nos boten unha man, pues demandémoslo. Pois eu creo que, hombre, se podemos chegar a un acordo, se queredes, ahora, se non queredes, pois va. No, claro que queremos ser un acordo. Por iso presentamos as iniciativas. Todas as iniciativas son propostas de acordo, non sempre queremos ser acordo. Por iso digo, nós tamén. Pero a cuestión, bueno, pues entonces, ahora tes unha oportunidade única para demostrarlo. A cuestión é que a situación de mantemento, por exemplo, estou falando de que o panel explicativo está roto. É un panel explicativo de madeira que non ten nada por medio. Bueno, pues eu creo que iso require unha maneira. Ese panel informativo está non é, digamos, está posto antes da ponte, foi posto pola Mancomunidade de Vigo no seu día, cando fixo o camiño entre Bayona e Fornelos de Montes, ese macro camiño que hai por aí. E efectivamente, ese foi feito nese momento. Por tanto, bueno, pues, ese cartel, lógicamente, quedou no abandono da Mancomunidade, que era a encargada de manter todos estes... Ese e o resto que hai, non só ese, e iso non foi un panel informativo que colocara o Concello de Motopor. Entón, en caso, hai cuestións que sí pode facer o Concello, como o mantemento diso, porque a vida xa sabemos o que pasou con a Mancomunidade, non? Entón, que estamos a cargo de que veña a Mancomunidade? No. Bueno, terá que actuar o Concello, digo eu. É que senón, que se vai arranxar só. É dicir, é que estás me dando a razón, lógicamente. Non me expliques de onde sae iso. Vexamos a situación que ten agora e tomemos medidas. Por tanto, eu creo que é un traballo que hai que iniciar e hai que recuperar. E, lógicamente, pasa o mesmo coa pedra que hai de entrada, contra medieval, está, bueno, absolutamente denegrida, etc. Entón, bueno, hai cuestións que son traballos de mantemento, que non se trata aí, como hai unha demanda na prensa de unha moción, vamos a limpiar isto rápido. Non, eu creo que podemos facer as cousas moito mellor. Entonces, bueno, pues é que, aparte, vamos a ver, é un punto absolutamente inocuo.
iniciar os traballos de limpeza e mantemento de toda a ponte e da súa contorna, que dependan do Concello. Calquer tipo de iniciativa que depende do Concello, que ademais, ni sequera o investimento é ridículo, como pode ser colocar ese panel, que problema hai en meter? Non hai ningún problema. Mira, eu se quero aclarar, é dicir, non se limpiou por salir externo na prensa, senón imagínate que se nunca saliu na prensa como estaría a ponte, non? Quero dicir, se é un traballo que se fai todos os anos, dixen ao principio, é un traballo que se fai todos os anos. Efectivamente, este ano retrasouse máis da conta, e asumímolo, e ademais creemos que non está ben. Pero non é que este abandonada a ponte, non, é que é un traballo que se fai todos os anos, e este ano retrasouse máis da conta. Vale, pois, se non houbera mantemento nesa ponte, imagínate como estaría, quer dicir, como estaría miña ponte, non? Pero quero dicir que sí que se fan todos os anos traballos de mantemento. Pois. Quero dicir que queredes... non temos ningún problema porque isto efectivamente non ten maior, pero o que sí quero deixar claro é que eses traballos de mantemento da ponte están feitos e que, bueno, pois que se fan todos os anos, que é o que máis quero incidir, non? Quero dicir que non é porque se haya posto na prensa, vale, pois puxo na prensa e depois dixes, vale, pero que non, é que iso se fora este ano por primeira vez, para que se leva feito todos os anos. Quer dicir, para que este ano, o día do patrón estaba sin facer, vaya por Dios, porque a alguén se lle pasou, pero, vamos, tampouco, porque se te fixas, pois o día do patrón que pasa por ali a procesión por esa ponte, ademais, que non vai pola nova, que vai pola vella todos os anos, sempre está limpio esa ponte. Sempre está limpio, entendes? Quer dizer, pasa que este ano, pois, por algún motivo, pois, se retrasou. E así, pois, estamos debatindo isto, senón non estábamos probablemente debatindo. O proxecto foi moito máis alado que o mantemento. En todo caso, é fabuloso o que crecen, non sei que as edras estas que colgan da ponte, porque eran de, bueno, eran tremendas dun ano para outro, é tremendo, exactamente igual que os postes levan aí non sei cando, non eran postes, eran restos de refugallo, o sea, iso leva así dende aí 20 anos. Certo, que se fixe unha pequena, que se fixe aí de Zahorra, vaya por Dios, pero en todo caso, a cuestión, os postes están ali. Sí, están ali. E as carreiras, se cada ano vemos que a situación é que está un monumento co valor histórico que ten, e temos que agardar que este absolutamente logrado polas silveiras, porque as silveiras de 2 metros non é porque se demore un mes, nun mes non crecen 2 metros de silveiras. Non dixen un mes, dixen desde o ano pasado. Bueno, entón, bueno. Non dixen un mes, dixen que nos retrasamos con respecto a outros anos, En todo caso, o que quero chegar, a diferenza do que medra nun mes as mimosas non é 2 metros. Perdón, as mimosas, as silveiras. Poden estar nun caso a 1,80 e noutro caso a 2,15, como estaban. O que implica é que a dinámica de mantemento que está vendo, pois non é da bondo, que llevamos facer. E como non é da bondo, pois tamén temos ali a estación dos bloques nos que estamos e hai un entorno que está absolutamente abandonado. Non é normal que ao lado dunha ponte románica teñamos un almacén de postes de fenosa, home. Non é un almacén de postes de fenosa, son postes que están ali porque están facendo unha obra fenosa por aí e teñen os postes ali, pero non é que sea non é ningún tipo non é ningún tipo de almacén, pero estivo meses aquí pinzado de restos de poda, meses. É certo non é certo, durante ali, abandonados restos de poda ali en montañas inmensas. Foron retirados. Sí, claro, durante meses. No, meses non creo, Bueno, si foron meses. Pero eso non creo, pero bueno. Pregúntale aos vecinos que xa verás como se din que si foron meses. Pregúntale. Falamos moito. Non hai ningún problema, isto xa te digo, non hai ningún problema, a moción, vamos a mandar as administracións de que nos bote unha man neste tema e a ver se somos capaces. Isto requerirá un estudio, requerirá máis cousas. Algo máis? Todos a favor, entonces, veña. Todos os 2 puntos, non? Sí, pues que non nos dejan de outra forma. Nós dicimos que está feito, pero vamos, non lle vale. Xa, pero ahora está, igual, se está feito... Se houbera en pleno en agosto, pero vamos a ver, non está feito, pero se está feito non está feito, se está feito, está feito. O sea, pedir que se limpie cando está limpio, pois, bueno, parece un pouco... Pero, bueno, nós por eso tampouco nos vamos a... Tampouco nos vamos a... Nos deixamos que No, por supuesto, votamos o hombre, sí. Hasta aí chegamos, votamos o que queremos. Nin deixamos, nin deixamos de deixar. Eso, por suposto. Absolutamente respetuosos. Vamos alá. Vamos alá. Vamos no só de Arqueia de Arriba, entonces.
Moción do BNG a recuperación do barrio de Arcade de Riba. Bueno, esta moción, disculpade primeiro porque non sei como, metín o borrador e algúns erros ortográficos, aí metín a versión que estaba sen correxir no canto da correxir. Bueno, hai algún erro por aí por mí. A cuestión é, bueno, entendemos que o barrio de Arcade de Riba pois, é un núcleo histórico destacado do noso concello. Bueno, seguindo unha tese que se fai en algúns concellos que ademais está facendo con moito éxito, que nós queremos por toda Europa estar onde dentro que até os núcleos de centralidade, creemos que é importante desenvolver todo o potencial que teñan barrios, sobre todo barrios como a Arcade de Riba, que teñen un importante impronta histórica, que son barrios que, bueno, con pequenas actuacións, tan pequenas, como de carácter medio, pois que poderían verse revitalizadas, que poderían ver que todo o seu patrimonio, que todos os seus espazos públicos se poñen en valor. No caso de Arcade de Riba, pois, ademais, é un barrio que conta con lugares emblemáticos, na propia Praza da Aldea, de Porta Regueira, dende distintos lugares, que creo que con actuacións pensadas para humanizar, para que as persoas poidesen disfrutar, tener en valor esos lugares, pois que traería moitos beneficios e que traería tamén atraería a varios visitantes. Por lo tanto, ademais, moitas destas obras con respecto a financiación, ni sequera serían financiamentos pois moi elevados, que poderían facerse perfectamente a cargo do plan concello da Diputación, e máis, hai algunhas que incluso entrarían outras partidas que está sacando a propia Diputación que poderían engadirse. E outros elementos, pois, bueno, unha demanda histórica que ten que ver coa presencia das Vilas Rúas en Arcade de Riba. A cuestión das Vilas Rúas é unha demanda que xa ven de vello, e que, bueno, entendemos que os anuncios que se van facendo por parte do goberno pois suceden con demoras no orzamento, cuestións que os veciños non teñen por que estar pagando pois a incapacidade dun goberno municipal de non ser capaz de ter os orzamentos aprobados en tempo. Por tanto, instamos ao goberno a que se leven adiante estas actuacións e instamos tamén ao goberno a que preme e que a máxima premura a construcción das Vilas Rúas, porque os que coñecemos o barrio que son dali pois ben sabemos que é unha necesidade que xa pola que os veciños levan xa demasiados anos agardando. Bueno, como dicía antes, pois os barrios do rural de Soutomaior, pois Arcade de Riba é rural, de Arcade, pois nos, eu creo que están ben atendidos, non? por este goberno municipal. En concreto, Arcade de Riba eu creo que sempre estuvo ben atendido. Claro que hai que priorizar, non? E, por lo tanto, pois, primeiro se atenderon as necesidades básicas dos veciños e posteriormente se van facendo máis actuacións. Concretamente, pois, o ano pasado se fixo a actuación na fonte nos Pereiros e no Lavadoiro, non hai moito tempo se puxo tamén un parque infantil. Bueno, pois non hai nada, pois se asfaltou na Feixoeira para que podesen realizarse a proba das carrilanas. Bueno, pois estamos colaborando dunha forma pois importante coa Asociación de Veciños Pozo Vello, precisamente nese lugar que ti falabas, que é Porta Regueira, non? Que é un lugar natural pois que a Asociación de Veciños está recuperando e nós estamos axudando de forma importante. Na zona de Pozo Vello, pois ali se eliminaron bancos que había en mal estado e se puxeron outros que os veciños nos demandaban. É dicir, bueno, pois, se está actuando, eu creo que de forma importante, non? Sempre, desde sempre, no barrio de Arcade de Riba e en todos os barrios do concello. Pero no tema da acera que falabas dentro do colexio, non? Pois, bueno, empezamos facendo o acceso ao colexio, non? Desde a estrada provincial e pois agora queremos atender pois esa reivindicación tamén que levan feito os veciños, efectivamente, pois dende hai tempo, e que se está elaborando xa o proxecto, non? Das Vilas Rúas dentro do colexio. E, por tanto, iso é un proxecto que está en marcha, que non é, como
presentamos a moción, xa foi anunciado aquí, antes, xa foi anunciado, estábamos traballando no tema e xa se está facendo o proxecto, incluso se falou con xente dali do lugar. E, polo tanto, eu creo que nos creemos que Arcaia de Riba é un lugar que este Concello ten atendido e, por suposto, que vamos a seguir atendendo. E unha forma de atendelo, como decides, é como do proxecto que xa estamos a realizar e esperemos poder sacar adiante no prazo de un mes aproximadamente. E, por lo tanto, eso é o que temos que dicir. Por lo tanto, aquí sí que non imos, digamos, a apoiar algo que xa nos estamos facendo e, por lo tanto, que non ten sentido, que parece que facemos as cousas porque nos din. Neste caso estás facendo o proxecto e o proxecto non vamos a apoiar algo que xa estamos realmente facendo. Por tanto, xa digo, en Portarregueira estás actuando a Asociación de Veciños co apoio do Concello, pero de forma clara, ademais. En Pozovello, estamos facendo cousas coa Asociación de Veciños e as aceras, xa digo, as aceras, estamos co proxecto en marcha e máis pronto que tarde será unha realidade. Non imos a apoiar esta moción. En cuanto a votar, se encontra. Ben. Tens a palabra? Ben. Bueno, eu creo que a cuestión dos barrios, claro, lógico, non, discrepancia por parte dun goberno que perciban, que digan que o goberno non fai todo ben. Bueno, moitas das actuacións que a Tercía está falando que o pavimentado cerca de arriba, e dice, bueno, explica aos veciños. Explica aos veciños, se considera que os veciños teñen o barrio ben pavimentado. Porque a mí non trasladan iso, pero seguramente todo o que nos din a nós, os que falan con nos míntenos, os que falan con vos, dimos a verdade. Con respecto aos traballos que se poden facer, que, honestamente, ali hai 4 traballos de mantemento, porque investimentos no barrio, vamos a ver, é dicir, o que houve co Plan Concellos da Deputación de Pontevedra, que financió os lavadoiros arriba, pero hai outras actuacións que con moi pouco diñeiro poderían traer grandes beneficios dos vecinos, como se fan, por certo, en algúns outros sitios. Entón, bueno, por tanto, sequera o orzamento que podería ter mellorar a Praza da Aldea e que se faga un mirador alto de Pozovello, por certo, o conflito este entre o nome de Pozovello e Portarregueira, do mirador, que a cuestión é interesante, porque os paisanos, toda a xente maior, por a miña boa, sempre chamou a ese espazo Portarregueira, outras persoas, en todo caso, iso non é importante, pero onde vou? É dicir, que se queira, non, o impacto económico, ni sequera, bueno, xamos, darse, non? A mínima do prezo que podía ter, ni sequera os prezos elevados. E creemos que algo que tería importantísimos beneficios ao barrio. Entón, bueno, hai muitísimas outras propostas que vamos a facer tamén a outros barrios que creo que funcionarían como núcleos de centralidade. Claro que, bueno, se nos decimos que os barrios están esplendorosos, que estas cuestións se fan, bueno, pues nos, os veciños, así nos lo trasladan, igual que acontecía con Boa, que é o que pasa con a de arriba. É dicir, cando esas cousas están arriba da mesa, é porque algo pasa. Non sei que queramos obvialo e dicir que non, que aquí non pasa nada, que colaboramos con a asociación, só faltaría. É que só faltaría. É que algún concello, a ver, determinadas cuestións que están facendo iniciativas, como moitos outros organismos que tamén colaboran. Claro que sí. Outra cousa que, bueno, queramos poñer iso, non sei, casi como patrimonializando, a mí non me gustaría que se fixese iso. Hai moitas outras organizacións que colaboran tamén con as asociacións e ninguén está, digamos, patrimonializando ni facendo iso. Lóxicamente, calquera institución, o que ten que facer, calquera institución seria, é colaborar con as asociacións. Ademais, cando é o caso de unha asociación moi dinámica, vamos, moito máis aínda, que está facendo cousas. Entón, bueno, a cuestión é que as beirarrúas é unha demanda de vello. É certo, estou de acordo contigo, é exactamente unha demanda que comezou hai 2 eleccións, foi nun ano de campaña do BNG, cando por primeira vez ali se falou das beirarrúas.
cando por primeira vez se falou das rúas. E lembro, aínda, que algún veciño de lá, e que seguramente se non me lo fixo chegar vos lo fará, dicía como falando cun concelleiro do goberno, dicía, bueno, as rúas é unha locura dos do bloque. Sí, literalmente, é unha locura dos do bloque. Entón agora decimos que non o apoiamos porque resulta que está. Claro, pois esta é unha iniciativa dese tipo, o que estamos é a que se urxa e que se faga pois os eslabores o máis rápido posible, pero non é incompatible, ni sequera, digamos, dun punto de vista orzamental, sería tan elevado facelo. E ademais, incluso propoñen de onde poden ser algunhas partidas que se están investindo en cuestións, ao meu xuizo, pois moito máis innecesarias. Claro que, se non se nos permite participar nos orzamentos, estas cuestións se poden facer, pero instamos tamén a que se nos permitades reunións para os vindeiros orzamentos, non teñades dúbidas que estas cuestións se poderían plasmar. É unha lástima que vos non o permitades. Entón, bueno, eu honestamente, que o Partido Popular de Soutomaior se negue a que a praza da aldea de Arcade de Arriba se dignifique e que se fagan os arranxos, que eu creo que os veciños demandan, que seríamos para todos os veciños, o alrededor de Porta Regueira, pois, non, a meu xuizo, non ten moito sentido. Creo que, insistimos, nin sequera o orzamento sería moi elevado, entendemos que esta moción, a verdade, con ese espírito trouxemos, é algo que debería unirnos a todos. A todos. E se as vellas rúas están xa en presente, van adiante, pois adiante, fáganse, contades con todo o noso apoio. Creo que é algo que, insisto, debería unirnos a todos, lamentamos, de verdade, que o Partido Popular non queira apoiar esta iniciativa para que os veciños da Arcade de Arriba teñan unha praza da aldea dignificada e teñan un mirador de Porta Regueira dignificado. Eu que non me parece ben é que digas cousas que eu non digo, non? Eu non digo que fagamos todo ben, por suposto, é dicir, non, perfectos non somos. É que este todo esplendoroso tampouco o dixe, é dicir, esas son cousas que diste que din eu non dixen semejante cousa. Eu sei que hai, claro que hai cousas por facer en todos os barrios, moitísimas. E iniciativas, eu podo traer aquí centos delas, centos de iniciativas. Claro, pasa que se quedamos en facelas e as apoiamos todas, iso ten que ter detrás un soporte económico. É dicir, ten que ter un soporte económico. Ahora estamos coas aceras, entonces, estamos coas aceras, ten un soporte económico moi importante. Moi importante. Por lo tanto, hombre, creo que eso non o pode negar ninguén. E saberás que vai ser un soporte económico moi importante. Por lo tanto, eu digo, hai problemas de pavimentación? Algún hai, claro que hai. Sobre todo na parte final, onde se meteu o último saneamento. Claro, hai algún problema. Pero en xeral, vamos a ver, xeral non é dos peores sitios. Por lo tanto, eu creo que está previsto que se leven tamén tareas de pavimentación arriba, e está previsto. Se previsto hai moitas cousas en moitos sitios. Aquí o tema é que hai que ter soporte económico. O plan de Diputación, claro, o plan de Diputación, algunhas cousas fai, por suposto, pero para todo tampouco dá. E xa o facía antes, xa había plans antes da Diputación, non é ningún invento novo. E, por lo tanto, nós o que non podemos é comprometernos a todo cando nos chegue á mesa. Por lo tanto, neste caso, estáse facendo xa o proxecto das aceras, é un investimento importante, e en iso é o que temos previsto neste momento para a caída de arriba. Totalmente de acordo coa cuestión do soporte económico, por iso, nós usamos unha vía de financiación, non só para os concellos. Por exemplo, a humanización da Praza da Aldea, habería outras axudas, outras administracións que se poderían solicitar ad hoc para realizar ese proxecto. Pero, insisto, se estamos de acordo os dous en que, os dous entendo que toda a corporación, en que ten que ter soporte económico, a que se debe que non se nos chamara ni unha soa vez para participar nos orzamentos. E que agora resulta que se nos acusa de que as nosas propostas non teñen soporte económico, e que resulta cando se está tratando o soporte económico de todas as propostas se nos pecha a porta cale canto. Por favor, home. É que, de verdade, É dicir, cantas xuntanzas tivemos aquí cando foron os orzamentos para dicir, mira, cales son as vosas propostas? Ou alguna? Pero agora resulta que decimos que as propostas teñen que ter un soporte económico. Pois, por suposto, claro que teñen. Estamos, mira, abrimos a porta, a ver se conseguimos chegar a un acordo.
Para os seguintes orzamentos estamos dispostos a sentarnos a falar e a valorar as propostas de todos os grupos da corporación. Para que así teñan soporte económico. Estamos dispostos. Pero si todas as propostas que presentadas é imposible que o teñan. En todo caso, pero por É iso. imposible, hombre. Quedámonos dispostos- solo coas vosas, entonces- temos que sacar as entonces nosas. Estamos dispostos a sentarnos para chegar a acordos. Primeiro temos as nosas, e se vos estades de acordo, pois Pero perfecto. entonces estamos Porque dispostos para eso estamos a sentar- gobernando neste estamos concello. dispostos a sentarnos para chegar Quero a dicir, acordos. nós presentaremos vos as nosas e a ver que opinión podedes ter. No, claro. É que eu non... Estamos dispostos a sentarnos para que cheguemos a acordos e así as propostas teñan soporte económico. Pero Sí mira, ou non? estades dispostos a chegar a acordos? a apoiar ou a ver as nosas propostas, porque Sempre, os que estamos gobernando sempre, somos nós. sempre, Entonces as sempre. propostas Por a nosa en primeira parte terán que non ser teñas- por parte do equipo de goberno, non supoño. teñas dúbida que sempre, Entonces despois, a partir de aí, se vos estades de acordo e alguna que cuidamos meter vosa, pois sin ningún problema. Queda, É dicir, pero facemos que sí, conste na acta sí. que para os vindeiros orzamentos imos ter unha xuntanza Cando toque, cando claro. Nos vamos a propoñernos as nosas inversións. E podedes dicir se estades de acordo ou non. E podedes facer propostas, por suposto. Pois sempre podedes facer nas comisións informativas. Pero mira, aí vamos. Claro. Claro que sí. Hombre. Se está quedando moi claro. Eu creo que a xente Clarísimo. No, a xente está teno clarísimo. A cuestión é A así. xente ten clarísimo. Entón, imos ver que as propostas para que teñan soporte económico deben tratarse, digo eu, cando se trata ese tema, nos orzamentos. Agora, vos nos orzamentos, ni unha soa vez, onde estamos hablando, ni unha soa vez se nos chamou para participar niso. Entón, a ver, con todos os respetos, o que non se pode decir unha cousa é a contraria. No, eso Pero digo eu. insisto, pero, sí. Eso digo eu. En todo caso, nós, con respecto a esta proposta, insistimos, podese chegar a un acordo, podemos chegar a un acordo cando se traballe os orzamentos, e a verdad, hai unha cuestión que eu creo que é importante, que é que a corporación somos todos. É certo que o goberno sodes Por vos. suposto. É certo que o goberno sodes Por vos. suposto. Pero aquí todas e todos representamos as veciñas e veciños. Entón eu creo que un goberno sensible, veciñanza, con toda a veciñanza, debería escoitar a todos os grupos. Claro que si é o propio alcalde quen chega aquí e dice, son as nosas propostas, pasamos o rolo e acabamos as demais. Pois mira, eu, de verdade, é unha forma de entender a política que é túa. Túa ou Sí, o grupo de goberno. É dicir, eu creo que a política pode facerse de unha maneira participativa. E se houvese acordos nos orzamentos, eu creo que todas e todos podíamos facelo. Entón, que o grupo de goberno se negue a que os veciños da Arquea de Arriba teñan estas cuestións arranxadas, pois eu creo que ditamina un xeito de entender a política que nós de ninguna maneira compartimos. Eu estou de acordo que todos somos representativos aquí, vós, nós, todos, cada un. O problema, moitas veces aquí, é que a quen lle exixen responsabilidades non é precisamente a oposición. Quen lle exixen responsabilidades sempre, por menos hasta o tal agora, non sei se ahora cambiará a política, que pode cambiar, que lle exixen responsabilidades á oposición. Entonces, pois, bueno, quen ten que gobernar, ten que gobernar. É moi fácil facer propostas, é facilísimo. Pero hasta nós, cada un dos concelleiros pode facer 10 neste momento, 10 ou 20, e vos outros 20 cada un, e facemos aquí 500 propostas. Pasa que, claro, primeiro hai prioridades, e segundo, pois hai que poder facelas. E, polo tanto, nós non podemos comprometernos a todo o que nos caiga nesta mesa, poder comprometernos a facelo. E, polo tanto, nós, como xa estamos comprometidos con Arquea de Arriba a facer as aceras, imos facer as aceras. E como no resto non nos comprometemos ao todo agora, pois de momento terá que esperar. E en algún momento, pois se pode facer, se fará. Pero nós, o compromiso que temos con Arquea de Arriba é facer as aceras. E iso é o que vamos a facer. As aceras da Arquea de Arriba. Alegro-me, ademais, que despois de 8 anos de 10 anos, unha Sí. despois dunha década demandando os veciños que por fin vos acordarades e que de paso que vos neguedes a facer outras actuacións que, insisto, por min, un impacto económico moi razonable se podería levar adiante. Pero bueno, iso é algo que vos debe responder, por suposto. Pero a responsabilidade hai que amosala sempre. Sempre, porque nos enchemos a decir que as propostas se presentan pero despois metelas no caixón non tramitas ni unha. Iso é responsabilidade. Iso que ti entendes por responsabilidade. Porque iso que facemos sempre. Collemos, somos, enxesenos a boca de responsabilidade, pero despois, cando son as iniciativas da oposición, quedan no caixón metidas, e non tramitamos nin a primeira. Todas.
No, sí, xa quedou claro. Iso Claro, xa quedou claro. quedou claro. Mira, pero que vouche poñer un exemplo para que veas, pero mira, para que te des conta. Para que te des conta. Inda, outro. Chegamos a un acordo no pleno. Cando foi coa ordenanza de venta ambulante. É que ni non me mandaste o BOP sin introducilo. É que ni sequera respetades ese acordo do pleno. Outro día foi o BOP sin sequera introducir que eran cousas justificadas. O acordo do pleno. Vai mirar no BOP. Xa miraches? Pois vai ver un acordo do pleno que había que introducir. Vamos a ver, eu non sei se ti pensas que eu fago os traballos administrativos deste Concello. É que ao mellor pensas que eu fago os traballos administrativos deste Concello. É que non sei se... Outra vez, a culpa é... Non é de ninguén. Eu non boto a culpa a nadie. Eu que che digo é que... Se a culpa é dos Mira, funcionarios, eu que che digo... O que si che pleno. garantizo é que eu traballos administrativos non fago. Non, nin de administrativos No, porque os se outros fixéramos- todos. Se fixéramos Os outros todos. igual non Administrativos estábamos no, na situación No. que estamos. Nin eu nin ningún alcalde fai traballos administrativos, xa bastante temos. Hombre, xa bastante temos. responsabilidade Xa bastante de temos. tramitar os acordos e dunha comisión Sí. a un pleno que tampouco metemos... Pero os quen ten que facer acordos ese da traballo? comisión. Quen ten que facer ese traballo? O que? O de velar porque os acordos... Pero quen ten que facer se ese van traballo? cumplir, é De responsabilidade. redactar? Pero quen ten que facer o traballo dos acordos da comisión Ai, pasados eu ao traballo boletín? de redactar. Pero quen ten que facer ese Eu traballo? traballo de Pregunta quen ten que facer ese redactar. traballo. É un traballo. Terá que ser un traballo administrativo, digo eu, Son caramba. os funcionarios que son Hombre, malísimos, non son claro que buísimos, sí. pero tamén A culpa cometen é dos erros, funcionarios. igual que nós, igual Claro. cometen erros. Non somos, xo dixo moitas Non veces, non tramitar. somos perfectos. No, iso é evidente. Xo dixo Non moitas tramitar, veces. non tramitar. E os funcionarios tampouco son perfectos. Hai xente perfecta, nós non o somos. No, sin duda. E sigo dicindo, non somos perfectos. Eso non teño- Hai xente que parece que é perfecta. A cuestión... Incluso na parte administrativa parece que é perfecta. Nós non, cometemos erros e tratamos de subsanalos. A cuestión- Vale, cometemos erros, bueno, pois hai que tratar de A subsanalos. cuestión de ser, a veces creo que non é tanta cuestión de ser perfecto, de ser de serlo. É cuestión de ter ganas de traballar ou non ter. Bueno, pois Entonces, nós temos hai moitas. cuestións, sí, xa queda claro. A cuestións de que determinadas iniciativas, moitas decimos iso, responsabilidade, pero despois quedan guardadiñas no queixo. Claro, sí, home, sí. Foches ti que me Bueno, mira, vamos ir centrando o tema no que estamos, porque agora xa estamos divagando máis do que do necesario. Totalmente de acordo. Ben. Boa responsabilidade de cuestión, falamos, etc. Sí, é responsabilidade chegar aos acordos ou non, pero sí é moi fácil. Se é unha solución doadísima. Sentámonos cando son os orzamentos, vos facedes esta proposta, nos facemos estoutra, chegamos a un acordo en alguna. Sí, non. Pois iso é representar a todos os veciños. E así habería soporte económico en todas as propostas, Claro, pero que no, habería para todas. Agora, claro, cando os orzamentos son corrolo, cando non se deixa participar a oposición en nada, absolutamente, pois claro, veñan estas cuestións. Entón, bueno, pois, por esa iniciativa, despois de anos, de décadas, Mira. con esa tesitura, pois claro, os barrios están como están, e a que de arriba, pois está puesto. Rematamos, porque senón o debate pode ser moi longo. Pois sí. A favor, supoño que denegar eso, e nos... Mira, pasamos que hubo un problema con cos... Deron vos en papel esta vez, porque, bueno, non quero ser pesado, non quero botar a culpa a nadie, pero ahora mismo estamos nun momento en que unha funcionaria de Valú e a que estaba ahora se nos volveu a marchar e os temas informáticos a veces non son fáciles e, por lo tanto, eu pedir disculpas pidos, pero téndelos en papel, que creo que vos den. Xa os tendes? Non. Bueno, eu creín que non nos tiñades, porque me dixeronme que vos íamos... Vale. Entonces, pero hubo a xente que non lle chegara. Hubo a xente que non nos tiña, me parece. Foron as funcións funcións. nosas. Xa. A nos por Pero bueno, Xa. Verónica estaba nas comisións... Sí, por eso. Nós pasámonos así, xa está. Bueno, pois eu se hai un problema deso, se non vos chegar a chamar ou eu podo decirlo. Outra cousa... Pasamos entón a outra pregunta, se queredes. A ver, a primeira pregunta ten que ver
coa actualización que se fixo dos locais comerciais hai cousa de 4 ou 5 meses a efectos de cobrar os recibos do lixo. Estaba feito unha empresa que se chama Laia, entón, cal é o estado desas reclamacións? Aí dá conta de que se trata de algúns veciños que houve reclamacións vía correo electrónico que a día de hoxe non recibiron ninguna resposta, seguindo o procedimento que se indicou ali. Que non as facían ali, pues, enviándose ao correo electrónico que ali se indicaba, non recibiron ninguna resposta. Teremos que preguntarlle, porque isto que non tramita, en que fai, quen fai isto foi, sabes que foi contratada por Oral da Diputación, non? Foi Oral quen contratou a Laia, que é unha empresa que eu creo que é unha empresa que traballa ben, sen lugar a dúdas. Me parece que a trataron aí na contratación e preguntaremos ao Oral que pasa con isto, ou a propia empresa que pasa coas respostas. É dicir, nós non intermediamos aquí, é un tema directo de Laia a Oral, porque incluso foi contratado por eles, pero preguntamos e os podemos dicir. Que reclamou e que non lle chegou a reclamación. No meu correo electrónico, por exemplo, hai máis poucas, pero hai outros. Pero solo del correo electrónico, perdón. Fixestes a reclamación, fixeron a reclamación vía correo electrónico. Vía correo electrónico, as que se fixeron ali non sei cal é o estado, algunhas que se fixeron a través do correo electrónico non recibiron ni sequera resposta do acuse de recibo, de registro, e máis, en algún caso, puxen en contacto con eles para que me explicaran que pasara, e tampouco reciben resposta. Xuntaremos porque é algo que non se pode respostar agora. Trasladan algúns veciños de Cima de Vila que polo camiño, bueno, un dos camiños que vai sacar as Barroncas, pois que se queixan de que están botando lixo e basura por ali nas portas, bueno, de parcelas e outras. Entón, un deles díxome que xa incluso presentaron a reclamación aquí no Concello e, bueno, o que a pregunta é se tenes coñecemento desa situación. Dices de Cima de Vila a Barroncas? Sí, na rúa que baixa, non sei, a que baixa Rúa de Velero, entonces. Cima de Vila Velero. Sí. A do Velero non, a seguinte, que está por unha fonte, que se mete para dentro. La rúa que vai para dentro. Conforme entras en Cima de Vila dende a do Velero, a primeira... Pequena está a rúa dos Veleros, está a rúa dos Obreiros. Sí, con esas dúas. Bueno, ten argumentacións que se deixan, bueno, os restos de todo tipo nas portas, incluso arriba no muro, que se puxo aquí alguna reclamación. Son restos de podas? Non sei se son de poda exactamente. Bueno, Eles díxome reclamación, o sea, lixo, que se puñan algo. Entón, bueno, que se pase por ali, que se deixa, porque... Vamos a reclamar. O veciño que deixan restos de podas na... non é o Concello. No, vale. Entón, se hai coñecemento desa denuncia, se fixo, que... Vamos, eu teño coñecemento dunha, non sei se esa ou... Probablemente se sabe. Entón é que... Sei que foi a arquitecta ali, a levantar, sí. Sei que foi a arquitecta ali, si é da que estamos falando, que si hai outra máis que, bueno, eu creo que... Outra non sei, eu sei dunha. É no mesmo lugar, por causas similares, entón, bueno, simplemente insistimos, estas cuestións de conflitos entre veciños son sempre moi peliagudas, entón, bueno, tratar de que se solucionen estas cuestións. Eu sei dunha, sei que foi a arquitecta ali a ver este tema. A seguinte pregunta ten que ver co portal de transparencia que nos surxiron tanto por portal de transparencia que entregasen a documentación hai xa 2 anos, tanto que ten que ver que son os currículos e demais, e seguimos agardando a que este operativo. Eu tamén os entreguei. Simplemente que estamos agardando este operativo e que pasa co portal de transparencia porque non está... A mí pediron eu entreguei no tamén. Non sei como está eso, o portal de transparencia. Está estando. Va pouco a pouco.
muchas cosas las que para que no sé qué No, a pregunta é cal é a situación do portal transparente, por que non se pone en vigor, que a legislación obliga que a cuestión é... pero la cuestión Hay ciertos exactamente que queréis que No, que nos pidieron el currículum y la... No, que funcione, porque Ah, non xa, xa. claro que sí, que sí. que funcione. Porque non funciona, porque non son, é en todo caso. os lo comentará la secretaria, pero porque vale, yo voy metiendo, cada uno va metiendo pues las cosas que Pero, puede. Elena, eu non isto a pregunta non é unha cuestión, digamos, administrativa. Hai un goberno que é o responsable de que Sí, pero estea xa- funcionando un portal de transparencia. Xa. É dicir, entonces é a cuestión, é dicir, Estás- non quero entrar estámonos- en cuestións de... No, sí, de estamos- é dicir, Non, de que eu é que- un funcionario, non, é dicir, iso, as cuestións de funcionario, son funcionario tamén, entendo que moitas veces as dificultades que poda haber. En todo Nós non caso, estamos ningún tipo de... Yo puedo decir que nós non estamos ningún tipo de problema para que eso se actualice. Non a cuestión é que simplemente, é a parte creo que é un precepto legal, entón debe estar. Están moitos concellos nesa situación. Xa sei, no, si xo sei, pero eu que podo dicir é que eu non estou, nin estou dando orden, ningún orden para que eso non sexa así. Iso é o que che podo dicir. A outra ten que ver con algunha documentación que está colgada na web, que creo que hai que actualizada. Por exemplo, a documentación que ten que ver con cuestións urbanísticas. Por exemplo, a posibilidade de licencias agarrándose a ese tipo de 15 días, vaya, esta documentación non está colgada, está a documentación antiga, a bella. Xa pasou bastante tempo, eu creo que o Concello debe ter a documentación actualizada. Vais a facer algo? Sí, mira, estamos actualizando en xeral a páxina, incluso vai levar algún tipo de transformación e, bueno, xa a nova pues, recollerá todo actualizado, por suposto. Ben, a seguinte pregunta, cal é o protocolo de actuación do Concello no caso de que alguén chame e comunica a presenza dun espello de velutina? Un niño de avispa asiática. O protocolo é chamar o 112, o 012, non me explica ti se queres mellor. Simplemente chamar a 012, 112, atendes igual, e nos, cando é asequible, está a riesgo cerca das casas ou colexios ou así, vamos contando nos que podamos. O protocolo para un veciño é chamar ao Concello. No, o Concello non. Ou chamar directamente ao 112, ou se non estamos de aquí, desde o 112, Que pasa? Que a veces os de Traxa tardan, a veces tardan en vir, e entonces facemos nós. Que pasa? Que a veces non están fáciles e esos os fan máis os de Traxa. Temos sacado en casas moitísimos, en cortellos, en árbores que están ao lado das casas. É dicir, bueno, pues estamos actuando entre a Xunta, o Concello e voluntarios colaboradores e moitos voluntarios do Concello. Levamos 125 niños quitados entre todos.